Pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Alba e o silencio. Non coñezo así xente da miña familia que vivise sola. As mulleres todas da miña familia viviron acompañadas sempre, incluso miña bisaboa que era máis solteira, pois viveu sempre acompañada por toda a familia, non? que a rodeaba. Nunca viveu ela sola despois de quedar embarazada, nin mesmo despois de ter a nena. Sempre viviron rodeadas de toda a familia. A verdade é que desde que me emancipei levo vivindo máis tempo soa que compartindo. Entonces é como máis cómoda me atopo. Sí, nos tempos que compartín, pois botei de menos esa independencia. A tranquilidade, a independencia, sí, poder facer o que me apetece en calquera momento. Despertarme cando eu queira, sin ruídos, e sobre todo poder estar tranquila, sin interferencias. Estar ben comigo mesma, vivir os meus propios tempos, non precisas tampouco de ninguén para estar ben. Tes a túa casa ao teu gusto, non hai nada mellor que eso, penso. A min gústame o silencio, sí. En xeral, casi sempre estou en silencio. Poño música, pero non todo o tempo. Non me gusta estar todo o tempo con barullo mental. Preciso moito silencio. Nin a tele, nin outros. Valoro moito, a verdad. Porque, no traballo xa teño ruído e cando chego a casa, apetéceme ese silencio, estar cos meus pensamentos. E cando hai moito ruído, resulta-me difícil concentrarme. Está ao lado do mar, hai gaivotas, moitas veces casi me entran na casa. Silencio, sí, dos coches e tal, sí que non teño ruídos. Pero, sí que se oen os veciños, pero, sí que tes a sensación de estar como nunha especie de piso de vacacións. Hai como o ruido do mar, creo que hai un pouco desa sensación de ruido de vacacións. Penso que é unha experiencia moi guai que todas deberíamos vivir, que che dá outra perspectiva da túa propia vida, de como xestionala, e creo que merece a pena probalo. Logo sempre te podes apoiar igualmente en amigas e amigos, familia e demais. Se queres estar acompañada, vas poder estalo, aínda que vivas sola, non é un problema. A min axudoume moito ter unha asociación no barrio a que poder acudir, que é como unha segunda casa, que teño cerquiña, ademais, e logo, valoro moito un día comer cunha amiga ou invitala a comer aquí a casa, porque sempre como soa. É unha das cousas que sí que se valora porque non estás acostumbrada a comer con xente, ou a cenar. Entón, si gústame invitar a xente a casa e valoro esos momentos que para min son totalmente distintos da rutina que estou acostumada.